Fideos. Sal e pementa. O sal e pementa. Dixen e ourego. Cebola e allo. Pemento vermello. Lamprea e pemento verde. Medio vaso de viño branco. Un vaso de tomate natural triturado coa batidora. Tomillo moreno. E agora imos preparar a receita. Hai que a lamprea á remollo. Hai que sacala. Hai que sacar a lamprea da tina, quitarlle a cabeza, quitarlle o pelo, que é moi amargo, e as tripas. Ahora vamos a nutrir. Hai que cortar as verduras en anacos e poñemos aceite nunha olla de barro. Que verduras eran, Anxo? Cebola, pemento vermello, pemento verde, un dente de allo, cebola. E hai que ruspilas. Un pouquiño douradiños, non queimalos porque sabe amargo. Picar a lamprea nunha tixola con auga, con aceite e ten que quedar delicadiña. E hai que poñela dentro da tina. Buenas. Botamos a lamprea e os fideos na olla de barro onde estaban as verduras. Botámoslle auga, pero non moita, solo pa cubrir a lamprea e os fideos. Cando empece a ferver, que cando bota burbullas, botámoslle as herbas. Loureiro, tomillo, loureiro, xel, E botámoslle o viño branco e bo apetito. Esta é a receita da lamprea á pontevedra. Estes son os seus ingredientes. Medio tomate. Unha lechuga. Cebola. Longueiro. Allo. Unha lamprea. Perexil. Un vaso de aceite. Panceta. Sal. Un vaso de Café. Cebollín con. Cócense todos os ingredientes xuntos. Quitamos a lamprea e o resto o pasamos polo batedor. E acompañamos con arroz e tostas.